Esqueirón volvou a estar este ano tocado pola sorte da lotería de Nadal. O punto de venda do café Barta Manaco repartiu o número 4536, o segundo premio deste sorteo extraordinario que mantivo a ilusión de moitos españoles durante estes días. Esta máquina foi a expendedora destes díxitos que deixan 125.000 euros nun décimo vendido aquí, pero cuxo agraciado, ao parecer, aínda non se deixou caer polo lugar. Este segundo premio repartense 1.250.000 euros á serie. É o único número que deixou unha cantidade importante do sorteo do gordo na zona sur de Lugo que coñezamos. Begoña López rexente este punto de venda onde hoxe se respiraba un aire de alegría parecido ao que hai dous anos deixara neste mesmo lugar o cuarto premio deste sorteo de Nadal, do que a mesma máquina sacara outros dous décimos con 40.000 euros de premio por segundo ano repartindo o premio en Nadal, que parece que está caendo moito a sorte nesta administración. Contanos, este ano foi o 4536, un segundo premio que aínda non conocemos quen é o gañador. Pois non, non conocemos quen é. O segundo premio, si. Sí. E para vos, que vos, bueno, que significa? Un pouco, pois, pues, supoño que moita alegría. Pois pues sí, yo encantada, vamos, aunque a mí non me toque nada, encantada de, de haberlo vendido. Sempre influyen tamén estos premios en, parece que chaman máis a sorte sí. tamén o consumo, non? Sí, véndese moito máis, é certo. O sea que non temos nin idea de se si cae unha zona, se si cae un pode ser que caíra na zona, pero tamén pode ser alguén que viñera de fora e que o, que o comprara. E claro, que non se sabe. por o momento ninguén se presentou aquí. Non. De mano discreta. Pois pues si. sí. Eh, Comprase cada vez máis lotería de máquina? Sí, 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 sí. porque además moita xente quer unha terminación, quer un número determinado, eh, sí, cada vez máis. E pídenche moito esos números, ás veces non son fáciles de, de encontrar, ¿no? a non? Ás veces, non os hai, pero moita xente pide o que lle dé a máquina, que lle dá igual un número que outro. E agora xa preparando pois, pues, o del niño? Sí, claro. Pues nada, que sigades repartindo sorte. Pois pues moitas gracias. Tamén tocou o Joker da Primitiva en máis dunha ocasión, e que este local leva décadas dedicado como punto de venda de lotaría. Oxe pasaron por aquí medios de comunicación e moitos veciños curiosos para ver se si se sabía algo do afortunado ou afortunada. Agora todos pendentes do sorteo do neno.